As pontevedresas están chamadas a participar na folga deste venres 8 de marzo e a 2 días dunha data tan importante para as mulleres, o colectivo Galegas 8M analiza todos os motivos polos que é tan necesario saír á rúa. Si facemos balanzo do que aconteceu desde 8 de marzo de 2018 a pois a verdade é que temos máis motivos para saír. Vemos que non se atenderon para nada as reivindicacións e as mobilizacións que fixemos o ano pasado. Parece que hai incluso unha regresión e un ataque aos nosos dereitos, quérensenos limitar moitos dereitos conquistados e non se nos quere deixar avanzar. Daquela tamén nos atopamos con unha inxustiza que parece que lle dá validez a todos esos comportamentos de violadores, acosadores e demais. Entón, pois nos dan argumentos cada vez máis para saír á rúa e reivindicarnos. A manifestación do 8 de marzo de 2018 marcou un antes e un despois na historia do feminismo. Unha data que ninguén pode esquecer, sobre todo polos avances que conseguiron as mulleres gracias a esa folga. Eu penso que o que se conseguiu neste ano é que saiamos máis á rúa e que nos unamos, non? Que está o que che dicía antes, que está ben expresar e canalizar a rabia polas redes sociais, pero é hora de organizarse con outras mulleres, con outras compañeiras e, organizarse a pé de rúa e reivindicar os nosos dereitos. A manifestación do ano pasado foi histórica e multitudinaria. Por iso agora é tan importante que as mulleres non dean ningún paso atrás na loita dos seus dereitos. Teñen no punto de mira o aborto de novo, mandándonos a épocas paleolíticas ou no que as mulleres éramos de segunda categoría, que nos queren dicir que nos poñamos a parir para arranxar o sistema de pensións, a sanidade pública, cousa que teñen que facer eles coas súas legislacións. Queren nos dicir tamén que levamos dentro dos ventres, casi como nos doe a regla prácticamente, e sobre todo tamén esa manipulación da linguaxe, non? Saía tamén outro día o líder do PP, Pablo Casado, camuflando agresores, violadores, acosadores, chamándolle aqueles que se portan mal coas mulleres. Os colectivos feministas animan a todas as pontevedresas a participar na folga de traballo, de cuidados, estudantil e de consumo, e piden que saian á rúa para volver a demostrar que a loita das mulleres continúa viva. Penso que é hora de estar todas xuntas, apoiándonos entre todas. Non podemos prescindir de ningunha muller, porque todas somos necesarias para, como decíamos na canción de Bela Chao, que versionamos, ombreiro, ombreiro, ata que todas nos poidamos liberar. Para o 8 de marzo está programada unha concentración a unha na Praza da Ferraría. Ás 8 da tarde partirá unha manifestación dende a Praza do Hospital Provincial ata Alameda, onde lerás un manifesto por as feministas históricas que facilitaron o traballo a todas as mulleres que viñeron detrás.